Que o Señor sexa convosco. Proclamación do Santo Evanxeo segundo Lucas. César. Sendo Poncio Pilato gobernador de Xudea, e Herodes tetrarca de Galilea, sendo Filipo seu irmán tetrarca de Iturea e máis da Traconítide, e Lisanias tetrarca de Abilene, durante o pontificado de Anás e Caifás, chegoulle a palabra de Deus a Xoán, fillo de Zacarías, no deserto. Entón, el percorreu toda a rexión do Xordán, pregoando un bautismo de conversión, para acadar o perdón dos pecados, conforme está escrito no libro do profeta Isaías. Unha voz chama no deserto: preparade os camiños do Señor, reparade os seus vieiros. Toda barranqueira se cubrirá, todo monte outeiro se rebaixará, os camiños tortos hanse endereitar, e os fragosos hanse achanzar, e todos verán a salvación de Deus. Palabra do Señor.